Rolda de prensa é para presentar a nosa proposta de modificación da reforma laboral, é dicir, un texto alternativo á reforma laboral presentada polo goberno e, polo tanto, polo Partido Popular. Unha reforma laboral que o que ten como obxectivo esta enmenda á totalidade e contexto alternativo é que o goberno retire esa reforma laboral que ten aprobada por decreto lei e que se leva aplicando aproximadamente 2 meses. Unha reforma que xa ten demostrado nestes 2 meses de aplicación que non está a servir para crear emprego nin para activar a economía, sino en todo o contrario, está a ser tremendamente útil para incrementar o paro e a recesión económica. Ben é certo que ao mesmo tempo que o goberno anunciaba, e en palabras de Mariano Rajoy, ao mesmo tempo que anunciaba esta reforma laboral, tamén nos anunciaba un maior incremento de paros, máis de 600.000 no ano 2012, e que 2012 sería un ano de recesión económica. O cal, evidentemente, non é que sexa cuestión de considerar o presidente do goberno, o presidente Rajoy, como un gurú do futurismo, sino que realmente desde o goberno se están a poñer as bases para que se cumplan eses objetivos, os objetivos de incremento do paro e os objetivos da recesión económica. E esta reforma laboral, desde logo, é un claro exemplo de que se está a traballar para cumplir os objetivos de incrementar o paro e a recesión económica. Os datos están aí, o paro de febreiro e marzo indican por onde vai a ir o ano 2012, e desde logo en relación coa recesión económica non temos que dar datos porque tamén son públicos, independentemente, ademais, de que nestes últimos días a desconfianza famosa dese mercado para o cal nos temos que inmolar absolutamente todos, pois non chega, e a famosa prima de risco tamén sube. Polo tanto, o Bloque Nacionalista Galego presenta esta enmenda totalidade da reforma laboral do goberno con un texto alternativo, e con un texto alternativo que vai orientado a aquelas cuestións que nos entendemos que se deben tratar. Por un lado, entendemos, despois comentarei algunhas cuestións en relación con esta reforma, por un lado, entendemos que, e así o manifestamos no artículo 1 desta proposta alternativa, desta enmenda a totalidade, que é necesario contemplar un límite temporal máximo de 2 anos ampliable en 6 meses os contratos por obra ou servicio, cuestión totalmente na dirección contraria do que plantexa a reforma. E en relación co encadenamento de contratos, algo que na reforma anterior nos conseguimos xa que na reforma de 2007 conseguíramos que se eliminara esa concatenación de contratos, resulta que a de 2010 eliminou aquel logro que se conseguira de que non se puderan encadenar os contratos. En este momento os contratos se poden encadenar sine die, sin ningún tipo de límite. Nos incidimos neste texto que presentamos que eso non pode ser así, e non solamente a un traballador, sino a un posto de traballo. Asimesmo, propoñemos unha nova metodoloxía para o cálculo da indemnización por despido basada nunha porcentaxe do salario bruto percibido pola persoa. Tamén propoñemos unha nova redacción do Estatuto dos Traballadores que proporcione maior certeza e estabilidade xurídica a empresarios e traballadores no concernente o despido obxectivo por causas económicas. Como sabedes, nesta reforma o despido obxectivo prácticamente non está a requerir absolutamente nada e queda ao albor da propia empresa. Non vou a referir absolutamente todas as cuestións que plantexamos nesta proposta, porque todas e todos tedes un documento que entendo que se vos entregou, pero sí algunhas cuestións que nos parecen importantes alientar, ademais das que xa comentamos, como é a que se contempla no artigo 7 relativo ás empresas de colocación. Nos entendemos que as empresas de colocación privadas deben eliminarse, e o que ten
que facer o goberno é incrementar o persoal do Servicio Público de Emprego de maneira que poida cumplir con os objetivos. Igual que entendemos que o Fogasa debe volver a cumplir o papel que cumplía anteriormente a reforma do ano 2010. Entendemos que non pode ser un instrumento para que os empresarios paguen unha parte das indemnizacións aos traballadores. Presentamos tamén unha cuestión que desde o noso punto de vista é fundamental e que temos defendido en máis dunha ocasión, e é que é necesario que desde o Goberno Central se contemple unha mellor interlocución con as administracións autonómicas en materia de traballo, ademais de unha serie de transferencias que nos entendemos ser necesarias levar a cabo, pero cando menos entendemos que debe haber unha interlocución maior, sobre todo no que se refire a bonificaciones establecidas nos programas de fomento de emprego, que ademais, como tamén sabemos, no que é o proxecto de presupostos, de orzamentos presentados polo Goberno, prácticamente se carga a este programa de fomento de emprego e que pode representar mesmo en Galiza unha perda de máis de 4.000 postos de traballo. Hai unha cuestión que nos incorporamos a este texto alternativo que presentamos e que entendemos que é necesario incrementar as inversións aos servicios públicos de emprego, como decía, pero tamén a dotación das bonificacións, ou quero decir, que as bonificacións que se contemplan non solamente nesta reforma, sino na legislación anterior á reforma, as empresas, bonificacións á Seguridade Social para a contratación de traballadores, que esas bonificacións non sexan a cargo da Seguridade Social, senón que o Goberno garanta a través dos orzamentos do Estado que esas bonificacións se paguen, como digo, con este instrumento dos orzamentos que significan os orzamentos xerais e que non sexa unha carga para os ingresos e para, digamos, a financiación da Seguridade Social. Entendemos que os fondos da Seguridade Social que dependen de o esforzo contributivo dos traballadores e traballadoras son intocables para este tipo de políticas de fomento de emprego e concretamente de bonificacións que, como se sabe, na reforma laboral do goberno do PP se incide dunha maneira que nos preocupa seriamente en relación co futuro das finanzas da nosa Seguridade Social. Hai unha cuestión que incorporamos tamén nesta reforma que está relacionada con a necesidade de regular as normas e criterios que orienten as retribucións das persoas directivas de entidades que operan no ámbito económico, de empresas financieras ou de outro tipo, pero que evidentemente, como se ten demostrado nestes últimos meses, é necesario unha regulación para que non exista eses niveles tan escandalosos de discriminación cos os salarios que cobran os traballadores, e non estamos xa os traballadores sin cualificar, sino incluso debidamente e con alta cualificación. Por lo tanto, nos entendemos que sí debe haber unha regulación e normas de criterios orientadas a estas personas de traballo directivo das empresas de ámbito económico. E, por suposto, tamén presentamos outra disposición adicional nesta reforma laboral que establece límites á percepción de salarios no ámbito tamén do sector público. Sobre todo, estamos a falar de altos cargos que tamén é noticia as grandes cantidades de salarios que a altos cargos das administracións públicas están a percibir e que nos entendemos que se debe aproveitar este debate da reforma laboral para actuar nesa dirección. Como digo, presentamos diferentes cuestións que non solamente se están de actualidad, sino que entendemos que son significativas para, por un lado, garantir os dereitos laborais de traballadores e traballadoras, garantir a estabilidade no emprego e, polo tanto, a confianza nesa maioría social que lle permita establecer uns maiores niveis de consumo e, polo tanto, a reactivar a economía que neste momento pues, está na situación en que está. Non quero deixar de
finalizar a exposición da nosa proposta sin falar daqueles aspectos negativos que son todos da reforma laboral. Por iso nos non falamos dunha tramitación parlamentaria donde poidamos mellorar o texto, porque entendemos que o texto que presenta esta reforma laboral do Partido Popular é inmellorable, é dicir, non se pode mellorar por ningún lado dado o nivel de agresividade xa anunciada tamén polo goberno que ten con a maioría social e cos traballadores e traballadoras en concreto, non solamente por ese abaratamento de despido, pola maior flexibilización interna dentro das empresas, tamén por entenderse como un instrumento que elimina as posibilidades de corregir desigualdades contratuales a través da negociación colectiva, sino que se carga todas as posibilidades de avanzar na conciliación da vida familiar e laboral. Esta reforma se carga cantidad de cuestións que durante anos fomos defendendo fundamentalmente o colectivo de mulleres para conseguir unhas melloras que permitiran a compatibilización da vida laboral e familiar. Polo tanto, desde o noso punto de vista, esta reforma que está actuando xa no mercado laboral desde hai 2 meses, non é cuestión de que no trámite parlamentario poida mellorar, porque, repito, non pode mellorar o nivel de agresividade que ten esta reforma, sino que nos presentemos este texto alternativo coa convicción de que o Partido Popular, de que o goberno de Mariano Rajoy debe retirar esta reforma laboral. Xa se manifestou como total e absolutamente inútil para mellorar o emprego e para activar a economía, e como dixemos, é realmente un instrumento moi útil para incrementar o paro e a recesión económica, que non somente se está anunciada, sino que se está a verificar. Por iso insistimos que o goberno debe retirar esta reforma laboral, sentarse a negociar con todos os sindicatos, incluídos aqueles de representación de ámbito autonómico, e efectivamente, en todo caso, analizar a situación e crear aquelas medidas de tipo económico que non teñen que ver con cuestións laborais que podan permitir esa reactivación da economía. A xuicio do BNG, e como moi ben expuxo Olaya Fernández da Vila, o proxecto de lei de medidas urxentes para a reforma do mercado laboral constitúe unha auténtica contrarreforma en materia de dereitos laborais. Con este proxecto de lei xa en vigor, dado que foi aprobado inicialmente como decreto, abarátase e facilítase aínda máis o despido, precarízanse aínda máis as condicións de traballo, ábrese a porta a unha baixada xeralizada de salarios, preténdese solucionar o paro pola porta falsa, confinando as mulleres ás tarefas domésticas, como moi ben acaba de explicar Olaya, porque se acompañamos as medidas que representan un claro retroceso en materia de conciliación da vida laboral e familiar que contemple esta contrarreforma, con outras medidas impulsadas polo goberno, como a reforma regresiva da lei do aborto ou o parón, as políticas de dependencia, non se pretende outra cousa que solucionar o paro pola porta falsa, volvendo a confinar as mulleres ao fogar. Ademais, as consecuencias van ser particularmente negativas en Galiza, onde xa padecemos salarios máis baixos que na media do Estado e maior precariedade no emprego, pero, sobre todo, é unha auténtica contrarreforma porque modifica totalmente as bases sobre as que se asentaba até agora o sistema de relacións laborais. Até o de agora, as relacións laborais eran froito dun pacto entre partes. E agora este principio crébase por completo. As medidas contidas nesta contrarreforma abren múltiples vías para que as empresas poidan impor unilateralmente os salarios, as causas de despido, as condicións de traballo, todo o que ten que ver, en definitiva, coas condicións laborais dos seus empregados. Con esta contrarreforma, por citar algúns exemplos, institúense contratos que permiten o despido libre e gratuito por parte das empresas, valeirase totalmente de contido a negociación colectiva,
Con iso, limítase ao máximo a capacidade de actuación dos sindicatos para protexer os intereses dos traballadores. Por iso, estamos ante unha auténtica contrarreforma, ante un decreto e un proxecto de lei que representa o maior ataque aos dereitos dos traballadores na historia da democracia. Pero, ademais, como moi ben explicou Olalla Fernández da Vila, as consecuencias desta contrarreforma van ser máis crise e máis paro. Con esta contrarreforma, efectivamente, vai cumplirse o pronóstico do goberno de que ao longo do ano 2012 incrementarase o paro en 600.000 persoas máis. Por iso esta contrarreforma, a xuízo do BNG, non só afecta aos traballadores asalariados, sino que perxudica a inmensa maioría da sociedade. O principal problema que ameaza hoxe o futuro de multitude de empresas non é precisamente que o que se chama eufemísticamente custes laborais sexan moi elevados. Os principais problemas que afectan e ameazan o futuro de multitude de empresas son a ausencia de crédito e a caída da economía. O tecido productivo en Galiza susténtase en multitude de pequenas e medianas empresas cuxa actividade está orientada ao mercado interior, non a exportación. O futuro destas empresas depende, por tanto, da capacidade de compra, da capacidade de consumo que teña a población. Por lo tanto, dificilmente estas empresas poden estar en condicións de ir ben, poden estar en condicións de xerar emprego, se as medidas contidas nesta contrarreforma conducen a unha auténtica deflación salarial, a unha perda de poder adquisitivo por parte da maioría da poboación, por tanto, unha menor capacidade de compra e de consumo, e se iso se acompaña, ademais, de medidas que representan unha caída drástica do investimento público, como que contempla o proxecto de lei de orzamentos xerais do Estado en trámite nestes momentos nas Cortes españolas, un investimento público que precisamente podía servir para compensar a caída da demanda privada e favorecer a recuperación económica. Pero ademais con esta contrarreforma renúnciase incluso a modificar o patrón de crecemento, o modelo productivo que levou a esta crise económica. A filosofía da que parte esta contrarreforma é que para que as empresas sexan máis competitivas hai que degradar aínda máis as condicións laborais dos traballadores, ignorando que neste eido sempre vai haber países onde se produza moito máis barato. Si aprendemos das causas que provocaron esta crise para que a economía sexa máis competitiva, o camiño polo que hai que apostar é outro. Hai que apostar por aportar innovación, coñecemento, valor engadido ao proceso productivo, e ese camiño é total e absolutamente incompatible con ter unha forza laboral mal remunerada e en condicións laborais total e absolutamente precarias, que é o que pretende esta contrarreforma. Por iso, esta contrarreforma laboral só favorece os grandes poderes económicos, os mesmos poderes económicos que precisamente son os causantes desta crise. A sociedade galega expresou o pasado 29 de marzo de forma masiva o seu rexeitamento a esta contrarreforma. E o goberno español non pode estar de costas á sociedade. Ten que cambiar de rumo. E para conseguir ese cambio de rumo, para conseguir un cambio na orientación das políticas laborais e tamén nas políticas económicas que realmente este ao servizo dos intereses da maioría da sociedade e non dos grandes poderes económicos, é polo que o BNG presenta esta emenda á totalidade.